Damos duchalos, pero de duchas imos falar, porque a nós sí que nos toca, e o venres pasado, sen ir máis lonxe, Juan, Eva tamén se lembrará, falábamos precisamente na mesa de Laretar sobre a ducha perfecta, que ten aí os seus conselliños. Ben, pois hoxe queremos saber a opinión do noso experto, de Emilio del Río, dermatólogo, xa que temos aquí, porque o doutor neste programa moitas veces recomendou, por exemplo, non empregar esponxa, que é algo que facemos moitos e facemos mal. Pero aínda hai máis claves para ter unha ducha perfecta, non, doutor? Pois sí, pero moi sinxelas. Eu creo que a maioría da xente máis ou menos fano axeitadamente. Unha delas é unha boa humectación previa. 1 minuto ou 2 minutos de humectarse todo o corpo, incluída a cabeza, ou de pescozo para baixo, pero incluir a cara nesa limpeza tamén. Un enxabonado adecuado, axeitado, e despois... Bueno, aí xa empezan as preguntas. O enxabonado axeitado, hai quen di que hai que pasar un xabón que sexa o axeitado por todo o corpo, e hai quen di que só hai que lavar as partes máis críticas con xabón e do resto con auga. Isto como vai, Emilio? Por callado, Raquel, por favor. É necesario todo, Raquel, todo. Todo hai que lavalo. De feito, hai un problema curioso que comentalo aquí casi é que vemos os dermatólogos de cando en vez que lle chamamos elegantemente dermatosis neglecta. Unha dermatose neglecta é simple roña, que inexplicablemente chega a consulta do dermatólogo. Pero onde? En que parte? En todas as que poidas imaginar. Detrás das orellas, non? Todas. En as ingles. Todas as que poidades imaginar. No en Vigo acumúlase moita roña, no en Vigo. Mesmo chega a facer unhas pedriñas que se acumulan aí que se chaman onfalitos. Saben, con unha pedra de acumulación aí. Doctor, por favor, pero vamos a ver. Sí. Eu o viernes aquí expuxen unha cousa que a ver si estás de acordo. Eu creo que moitos, sobre todo os homes, cando se duchan, non sei por qué, o meu, por exemplo, fai así, bota champú. Aí generaliza xa. Bota champú. Concreta. Champú do pelo. Do pelo. Lava pelo e ca espuma das mans, axila. Aproveita que pasa por ali, claro. E ca espuma das axilas, O resto. aquí abaixo. O resto. E despois xa colle gel normal. Xa. Hai unha explicación a isto, doutor? Bueno, eu entendo... El entende que hai pelo aí tamén. Entendo que, efectivamente, que o fai... Ao ser champú, non? Digo eu. O champú ten un acondicionador que non ten o xente, é un acondicionador do cabelo. Ten unha composición, parece igual, pero non é igual, A veces vemos os botes nos hotéis, champú, xel, e bueno, Pero ollo que outro día un... saltou tamén a polémica que o noso compañero Marcos Pereiro, que dicía que o champú non serve para lavar o cabelo, serve para lavar o coiro cabeludo. Sí, Dixo Marcos Pereiro que estudiou dermatología. Sí, pero moi poucos anos, Sí. en algo ten un poquinho de razón, porque o champú úsase para lavar o cabelo, por suposto, pero algúns teñen unha certa acción non tratante, porque un cosmético non pode ter un efecto terapéutico médico, os medicamentos teñen unha legislación, os cosméticos teñen outra legislación, aunque todos o supervisa o Ministerio de Sanidade. E algúns champús teñen certa acción mellorativa Bueno, aí ou tratante. temos os champús anticaspa, os que son para o cabelo graxo, que entendo que o que ten a graxa realmente sí que é o coiro cabeludo. Ese sí que farán un tratamento específico para o coiro, pero para o cabelo en sí tamén hai tratamento. Evidentemente, en esa parte sí que tiña algo de razón Marcos Pérez. Pero unha verdade a medias. Pero o máis ou champú menos. botase na man ou na cabeza directamente na man, non? Na man. Parece ser que hai que Pero botalo como na botar na man cabeza? e emulsionalo Botar na un cabeza. pouquiño así primeiro. Que se non ves o que botas. Non, pero xa por unha cuestión de que non sexa como tan agresivo, bótalo na man, emulsionas así un chisquiño con auga e xa despois coa espuma lavas. Iba a decir unha cousa, é o mismo pelo púbico que o mismo pelo da cabeza, vale o mismo No, champú? non é o mismo. Ou hai que levar ao xel... Si hai un champú xa específico. Bueno, porque non... Pero mellor hai que usar o xel na parte Hai gel pública. íntimo, hai gel íntimo. Sí, sí que Hai vai. gel íntimo. Pero eso é para vender, eso é todo marketing. Pero é así ou non é así? É xabrón, é listo, Home, é xabrón. entendo que igual terá un pH distinto, Sí, un dependendo para da cacha e outro para outra Pero cacha. digo que deixe Isto é marketing todo. Unha delicadeza Por especial. favor, Porque o de íntimo que é mellor. Claro. Pois metelle eso tamén ao outro. No, para que o limpe. íntimo ten outro pH, o É como o que dice, pasta de dientes blanqueadora. Coño, métello a todo. Se tens algo que blanquee os dentes, métello aos demás tamén. pero custa diñeiro No, porque meter as aí. partes íntimas teñen outro pH. A ver, Ou vas lavar as partes íntimas con xabón lagarto, non? parte de razón igual ten Octavio que a pregunta, porque tamén hai champús para pelo rizado, non? Claro. Ala, que que todo sea nos unha está tontería. quedando isto. Eso xa, por favor. Meu fillo utiliza para champús de pelo rizado. Curly, método curly. Eu uso para pelos caso. Hai un que é champú para pelos caso. Doctor,
A pregunta que non lle deixaron contestar é no vello púbico se pode utilizar o xel e despois da cabeza o champú para a cabeza. E acondicionador. O razonable, Octavio, é usar champú para o coiro cabeludo e xel de ducha para o resto do corpo, aunque sea vello ou pelo, porque son pelo e pelo de distinta natureza. Todo ele é pelo, pero o pelo do corpo corporal é un pelo curto e un poquinho crecho, e o pelo habitualmente. E o pelo da cabeza é un pelo longo. Cando, por exemplo, hai que facer un trasplante, a ninguén se lle ocorre trasplantar pelo da cabeza en outras zonas, nin pelo de aí no coiro cabeludo. Ai, no, a mí mismo fora a cabeza por aí tampouco. Se che poñen pelo da espalda na cabeza, tens que usar gel na cabeza, claro. Estáis bueno, gustaríame dicirlle a Emilio que isto non é así todos os días para que volva, pero non podemos asegurar. No, a verdade que non o podemos asegurar. E de contado seguimos falando de cal pode ser a ducha perfecta, os tipos de xel e o champú que debemos empregar para diferentes partes do corpo, e tamén falaremos